Pasa o tempo e os traballadores de ENCE continúan agardando solucións que garantan os seus postos. Esta mañá, comités de empresas, sector forestal e empresas auxiliares presentaron unha fronte común. Que non se tome ningunha decisión política nin empresarial que precipite esta decisión sen acadar unha solución. O Goberno terá que poñer os medios, as xuntas alternativas e a empresa comprometerse a continuar producindo mentres non se acade dita solución. Do Goberno central reclaman a convocatoria inmediata da mesa de diálogo pro futuro da pasteira parada dende o mes de abril. Queren ademais que se faga en Pontevedra. Exigimos unha reunión ya y queremos saber a la ministra de Transición Ecológica aquí. Ayer estuvo en el Mar Menor, donde hay un problema. Queremos que la ministra esté aquí y se reúna con todas las partes, empresa, xunta y, desde luego, trabajadores, porque están en juego nuestros puestos de trabajo. E el problema non se soluciona en Madrid, el problema se soluciona aquí. Tamén dirixen as súas reclamacións á Xunta de Galicia. Exixen ao Goberno autonómico que asuma as súas responsabilidades en materia industrial. Esta Xunta de Galicia continúa escondida e agachada. Todos puidemos ver como facían declaracións nos medios logo de ter salido a sentencia. Pero non son quen de convocar unha reunión xa solicitada polo comité. Non se esquecen tampouco da empresa. A dirección de ENCE reclamanlle unha postura activa na procura de alternativas para garantir a súa actividade. Bueno, a empresa reconoceu-nos nunha reunión que ela acudirá a reunións que se lle invite por educación. Entendo que acudir por educación non é ser unha parte activa nunha búsqueda dunha solución. E se non é quen de facelo, debe apartarse e deixar paso a outros que sí queiran seguir aproveitando e tomar a iniciativa industrial que continúe explotando, incluso chegando a pechar o ciclo productivo. A sentenza da Audiencia Nacional deu ata o 28 de setembro para presentar os recursos contra a súa decisión, pero os traballadores temen que se o Tribunal Supremo non o admite a trámite, se exixe a execución da sentenza e se paralice a actividade. Por iso continuarán cun calendario de movilizacións que están a pechar. Eu que non quero quedar sin traballo. A min, si sigo traballando, eu non sinto os colores, Quietos en nuestras casas, sentados en el sofá viendo la televisión, no vamos a estar. Están en riesgo nuestros puestos de trabajo. Os representantes das empresas auxiliares e do sector forestal advertiron tamén do forte impacto que o peche de ENCE tería nas súas actividades.